war never changes. Boy. Yuna. Comeza a Gruta de Guizamaluque. Un podcast da revista Morcego. Benvidos e benvidas a Gruta de Guizamaluque, programa número, pois non che sei, creo que andamos polo 6, pode ser? Alguén o sabe, alguén o mirou, alguén o coñece este dato, por aí debemos andar. Hoxe, como non, estamos case todas as almas do programa, polo menos ao comezo, creo que logo chegará unha invitada máis, pero hoxe contamos dende outro lado do mundo, dende... Hoxe vou empezar ben, porque claro, me falta... Hoxe vou empezar por Juan, pero dicindo que está outro lado do mundo, neste que aquí ao lado, no barrio, no centro Pontevedrés. Compañeiro, amigo, Juan San Martín. Moi boas, como andades? Estás ben? Estás feliz? Estás a gusto? Feliz, contento, maravillosa esta semana. Bueno, Super ben. Alégrome de que de que así sexa. Temos tamén esa voceciña que xa se escoitou por aí. Ela é Anita Veloso, dende Pollo, por dicir algo, ainda que saibamos que non, pero no corazón. Non oidas creer, hai máis de 20 graus agora mesmo aquí en Reino Unido. Estou en Londres agora, estou que non o creo, a verdad. Máis de 20 graus. De feito, creo que 21. Entón é como estar, efectivamente, en Pollo. Vacacións. Está. Ben, de vacacións, sí, máis ou menos. Más ou menos. Bueno, pois nada, logo chegará a nosa querida Sara, en principio, se non hai dúbida, bueno, o sea, se non pasa nada, esperemos contar con ela. E nós temos por diante un programiña que este correspóndese... Este chega tarde, non? Este era de marzo. En teoría, máis ou menos, facemos un mensual, xa sabedes. Este creo que era o de marzo. Pero bueno, que xa sabedes, o traballo. Traballamos moito, quisimos facer a vida. E logo hai que descansar algo. Total, que pasaron cousas esta semana ou este mes no mundo dos videoxogos, pero creo que imos falar sobre todo de dúas últimas que foron así, pois dous pequenas bombas de racimo que se foron estendendo polos medios, se foron polas redes sociais, por todo, e tal. Unha delas, pois creo que vai ser o tema de Microsoft. Xa sabedes que pechou algúns estudios que absorbera premiamente, e tamén supoño que falaremos do de Sony, a tenda PSN, Helldrivers e todo isto. Pero vaya, para ir entrando, pois iso, para aquecer, pois imos falar deste Microsoft, non? Que... Como explicalo? En plan, bueno, a estas alturas supoño que a actualidades a todos as coñecedes, xa sabedes que Microsoft pois pechou unha serie de estudios, entre os que se encontraban, por exemplo, Tango, Gameworks, que sacaron o... Hi-Fi Rush. Sí, Hi-Fi Rush. A calor. calor. Hi-Fi Rush, estaba pensando en outra cousa, Hi-Fi Rush, e tamén sacaron por aí o Redfall, non? Que era o estudio Arkane Austin. Bueno, a cuestión é que isto xerou, pois, evidentemente, unha onda de semi-indignación, non? A fin de contas, estes señores pois están chapando estudios que realmente ou xogo, que tiveron algún bombazo, no caso de Hi-Fi Rush, evidente, non? É notorio ese éxito, pero pola contra o seu estudio acaba cerrado, que igual que, por exemplo, Redfall, que creo que tamén foi, pois, ao revés, non? Foi unha cagada ao mellor, pois acaba tamén pechado, non? Entón, rende logo, xa non vou falar de meritocracia ou de ventas ou de todo isto se teña que regir por isto, pero bueno, é estrano, dende logo, que parece que non importa moito o resultado a Microsoft do teu xogo, nin de vendas, nin de crítica, nin de absolutamente nada, simplemente parece que está nunha estrategia brutal de recorte, cousa que isto nunca anunciaron eles, simplemente todo que se subo estes días foron a través de filtracións. Oficialmente Microsoft non se pronunciou sobre este tema.
o que parece que ainda aporta algo peor, non? Porque estes días está sucedendo unha serie de entrevistas que dan puto medo, non? Dicindo proclamas destas de no, hai que hacer juegos máis pequeños, non? Tal, en plan, Dios mío. E non sei, a xente sorprendeuse un pouco de todo isto. Eu creo que sorprende non porque o capital ou o capitalismo nos vaya a sorprender a día de hoxe, pero sí que recoñezo que a veces esta industria pois sigue que non chegamos a entendela aínda. Non sei se que nós somos pouco maduros aínda como espectadores desta industria cultural, porque a mellor na literatura todo está máis falado e máis visto e leva pasando séculos, non? Ou polo menos é unha evolución máis drástica da súa forma de entendela, de relacionarse co mundo, pero esta industria cultural como é a videoxogo, pois as noticias parece que nos siguen sorprendendo. E é certo, porque para min é incomprensible. Quero dicir, non sei por que Microsoft pecha, por exemplo, Tango Gameworks. Non teño nin idea, quero dicir, non entendo ese dilema, non? E aqueles medos que asemellaban ser de que non estás comprando compañías para facerte ti forte, senón que o que faz é comprar competencia e facela desaparecer do mercado, pois empeza a tomar unha forma moi extraña. E parece que aquí só van sobrevivir pois 4 ou 5 grandes compañías e o resto quedarán non dentro destas, senón que quedarán simplemente pois arrasadas ou tal, o cal me parece pois evidentemente unha loucura. Non sei, vou empezar a dar a palabra porque creo que o contexto xa coñecedes, tampouco vou tal, simplemente opinar e sacar as nosas propias conclusións deste Microsoft que está a modo arrase e ver que pasa. Juan, por exemplo, non sei. Pois si, eu poñía onte un chío falando do tema no que comentaba que este é un exemplo perfecto do sinsentido que é un pouco a industria, non? De que de cara á galería, para a audiencia, non, para os xogadores non entendemos certas decisións. Eu creo, aínda que non comparto o que fixo Microsoft, quero creer que teñen algún tipo de estatística ou folio ou presentación en PowerPoint que lles justifica poder facer este movimento porque non é rendible a nivel económico para eles, pero non atino a comprender o que ti falabas. Podo darlle lógica que Arkane Austin non funcionase con Redfall, foi un fracaso. Podo entender o que pasou con Alpha Dog de Mighty Doom, que, bueno, tampouco é o xogo de móviles que seguramente máis o petase, pero de Tango non ten sentido. O de Tango non ten sentido sobre todo porque polas últimas informacións hai un desconcerto brutal dentro da plantilla, non, de Microsoft, de Xbox, porque non entenden as mensaxes que se están a mandar, que son as mesmas que nos coñecemos, que pechamos os estudios, pero ao mesmo tempo que pechamos os estudios estamos a dicir que precisamos xogos máis pequenos, que teñan moito recoñecemento, e iso era Hi-Fi Rush. Hi-Fi Rush é un xogo cunha boa puntuación Metacritic, o que sabemos o importante que esa páxina para as compañías, sí. Tivo moitos premios, ata o punto de leválo a PlayStation 5 e chegar a Nintendo Switch. Non sei que máis precisas dun xogo que funcione ben. Eu cando comenzaron todas estas compras de Microsoft falábamos moito do monopolio, non? De como podería exercer ese poder no mercado Microsoft, pero a verdade non me agardaba esta posibilidade, non? Da realidade que era, unha vez teñen todos eses estudios con eles, poden facer o que queiran. Poden coller a xente, sacala, entrar con ela, o sea, para eles serán como un Excel, como xa foi a comezos de ano cando despediron a 1900 persoas en toda a plantilla a nivel mundial. É moi difícil de comprender, falta información, porque, como dis, Microsoft non dixo nada a nivel oficial, están todos calados, aquí supostamente aquí non se pechou ningún estudio, e falta esa información que non sei se falarán diso na conferencia do mes que ven en xuño, pero vai ser para vela. Eu creo que unhas palabras ou algo, sendo como é Microsoft coa conferencia especial que fixo para falar dos lanzamentos en Nintendo Switch e PlayStation 5, creo que unha explicación que convenza máis ou menos, pero unha explicación sí que é precisa. A verdade é que teño un evento en xullo do... Perdón, Charlie. Non, era porque hubo un silencio, era para darche palabra a ti, non era outra cousa. Ti como ves isto dentro da industria tamén, ademais? O que dicía Juan, isto é o resultado de dúas cousas, do monopolio que estableceron, o que comezaron a establecer hai cando 2-3 anos,
Mercando Bethesda e todas estas operacións grandes que sempre falamos aquí na gruta, e da situación actual na que se atopa a industria, evidentemente. Eu escoitaba onte isto evidentemente sempre por sortes internas, pero que Microsoft lle ofrecera a estes estudios mercarse a si mesmos. Porque como non tiñan capacidade para xestionalos, lles dixeron, se tedes capacidade para mercarvos a vos mesmos, e se non, vos pechamos. E por iso os pecharon. Iso é un dos rumores que escoitei. Non sei se será verdade ou non. O que sí que é certo é que a día de hoxe non importa se tes un estudio que publica fracasos ou éxitos. Se xa como lle dé alguén a vena ou haxe un menos 0,1% nunha celda de Excel, te vas ao carallo. Porque os resultados son os que son. E eu penso que é importante que nos sigamos sorprendendo por estas cousas. Que nos sigamos sorprendendo porque chegamos nesta situación dende xa hai case un ano. Pero que que nos sorprendamos sobre todo de que pechen estudios que teñen éxito tras éxito, porque que Tango, tío, de Evil Within, Ghostwire Tokyo, Hi-Fi Rush, estaban traballando nun novo de Evil Within, estaban traballando no 3, estaban traballando non sei se era un DLC ou Ghostwire Tokyo 2, e tamén estaban traballando en contido ou un novo Hi-Fi Rush, non o teño claro. Evidentemente todo isto agora mesmo son rumores, os xaponeses non falan. Pero nos temos que sorprender destas cousas e nos temos que enfadar e nos teñen que ler nas redes sociales teñen que ler a xente que leva anos defendendo, sendo fan de Xbox, dicindo que lle den polo cu a Xbox porque non entendo o que estades a facer. A min iso me parece super importante. E logo, dende o punto de vista dunha persona que traballa na industria, a falta de seguridade é descomunal agora mesmo. Se xa caias onde caias, mañá te poden decir, mira, pa tu casa. É que iso Xa, tamén é inda algo que que me estés traballando, parecía, perdón, interesante, non? O tema de que, joder, para fora se mellora unha industria moi pouco segura para traballar agora mesmo. E iso será agora que a sí, xente deixe de que non queira ir aí. Quero decir, xa non, sabes, de que non te prepares para iso ou apostes por outro tipo de cuestións, porque se... non é non querer ir, non é non querer ir. É que eu agora mesmo estou traballando nun sitio, eu cando remate de traballar neste sitio por H ou por B, eu non sei se vou querer seguir traballando en dos videoxogos. Claro. O sea, é que é que eu estou atacona, tío. O sea, é que os salarios son máis eu podería estar cobrando máis traballando na industria do cine. Co que fago eu agora mesmo, isto podería extrapolalo á industria do cine e da produción de cine. Vale, podería estar cobrando máis. O acoso, eu non sei o acoso que hai na industria do cine, eu sei o que teño na casa, e na industria do cine tamén probablemente lle cheje, pero bueno. Logo, tes os fans nazis todo o puto día dando polo cu, que disto xa temos falado, do acoso e de todas estas cousas, das ameazas en redes sociais, que, en fin, pero é que agora isto tamén, o sea, o que máis nos motiva a xente que traballamos en videoxogos é a paixón polos videoxogos, e é que a un punto, teño 35 anos, a paixón, pois bueno, sí, é o que sei facer, pero é que se ademais non me está dando ningunha seguridade. Eu cando remate aquí no traballo no que teño agora, vou, marcho. Que quero quedar aquí. Como eu, opina moitísima xente igual. Como eu, levo falado cun montón de peña que está buscando o xeito de saírse da industria dos videoxogos. Que eu vexo, por É que, exemplo, nesta situación a diferencia nos outros casos de que Sony pecha un estudio, tal marca pecha un estudio, desaparece esta desenvolvedora. Eu creo que especialmente grave levantou tanta indignación nas redes porque está o caso, repito, de Tango. Porque Tango era o exemplo de o alumno que saca un 10 no exame de matemáticas e aínda así suspende. O sea, na avaliación final suspende. Entón iso trasládase a unha inseguridade brutal, o que decía Ana, ao resto dos traballadores, porque agora a Ninja Theory que este mes saca Hellblade, que lle asegura que, aínda que o xogo sexa moi bo e funcione moi ben, o ano que ven o estudio seguirá existindo. Que lle asegura a Machine Games que por sacar o Indiana Jones este ano tamén poden manter os seus postos de traballo. É unha mensaxe terrible. De aí o desconcerto e a diferencia que eu creo que se marca con outros casos, porque Sí. Xbox facendo algo que vai en contra de toda a lógica. que vai quedar Sí. para facer videoxogos tamén? Porque É que a xente que está ese marchando, a xente ata aí, que ata aí. precisa seguridade, é a xente que leva máis anos nesta industria, que ten unha familia, que non pode seguir vivindo así, é a xente que senior, é a xente que controla que te cagas, e que son os que fan realmente as innovacións que vemos a nivel técnico, por exemplo, e esa xente vai dicir, Dios, moi buenas, o sea, e eu realmente
para dentro de 5 anos estar traballando nun FIFA ou nun GTA ou nun Call of Duty, prefiro estar facendo outra cousa. É que esa é a industria que nos vai quedar, FIFA, Call of Duty e GTA. E que ademais Perdón, era Charlie. unha industria moi opaca, non? Decir, eles nin agora mesmo Mm. recoñecen que cerraron estes estudios, pero é que ademais tampouco vai de frente Microsoft, que é o que se dixo estes días tamén, non? De que, oye, ti queres facer esta decisión empresarial, pois avísala. Con tempo, tómala e terás que poñer a túa excusa ou a túa mierda, e punto, fai o que queiras. É a túa empresa. Ahora ben, avisa de algo, o sea, parece que esta é unha industria onde nunca tes nin idea do que vai pasar. Quero dicir, onde todo é posible, sabes? Pero sempre é posible para o lado malo. En plan, entón descubrimos, non, que esta empresa de repente, parecía imposible que contratase a 500 tíos e tías. Pois o que fai é despedir a 500. Sabedes? O sea, quero dicir, sempre o imposible para o lado negativo desta industria. E non sei que talento vai querer quedar aquí, eu tampouco sei. É dicir, o talento xornalístico está pagado como unha mierda. Porque isto forma tamén parte da industria do videoxogo. Os profesionistas cobrando unha mierda, os PR cobrando unha mierda, os localizadores cobrando unha mierda. Pois non sei. Quero dicir, o sea, hai problemas todo. E os desenvolvedores... Quen vai quedar aquí para facer videoxogos? Vaise poñer Phil Spencer a programar? E además de que o que antes era un soño de que te comprase unha grande destas, pois parecía que era la panacea e que ibas a estar, pois xa está, xa me jubilo. Non me jubilo, refiro a ter cartos agora. Digo, jubilo que aguantarei aquí 30 e pico anos traballando porque esta empresa ten que tirar para adiante porque, hostia, é Microsoft, é Bill Gates. Xa sei que non é Bill Gates, hai moitos anos. Pero é Microsoft, non? Pois tomas por el culo. Toma Diso por el culo. falaba o CEO de Moon Studios, que son os desenvolvedores da saga Ori, e saíron en exclusiva primeiro en Microsoft, e despois do éxito que tivo os dous Ori, preguntábanlle, oise, por que non pasades a formar parte de Xbox Game Studios, que vos merquen e tal, e o tipo sempre dicía que non, que el non lle gustan exclusividades, e a raíz disto puxo unha mensaxe en Twitter dicindo, non era un pouco de vedes xa o dixen, pero case, dicía o tío, é que estas cousas pasan e pasaron no pasado, referíase, por exemplo, a Electronic Arts nos anos 90 que mercou moitos estudios e comezos do 2000 comezou a pechalos. Dixo el, eu aprendín esa lección e non quero repetir ese erro porque a desaparición da miña compañía, da compañía dos demais. E non podemos permitir iso. Perdón, que eu estaba vendo. Ai. E logo outra cousa que Sí. tamén a xente decatouse de outras declaracións que fixo a xente de Microsoft, Sarah Bond, Phil Spencer, Aaron Greenberg. Aaron Greenberg o ano pasado hai unha mensaxe en Twitter dicindo que están super contentos con Hi-Fi Rush, que funcionou moi ben. Hai unha presentación no documental de Xbox, do aniversario de Xbox de hai 2 anos ou así, hai declaracións de Phil Spencer e Sarah Bond dicindo non é que non queremos repetir erros como é o de mercar Lionhead e logo pechalo, porque o que queremos facer é que os estudios que nós merquemos axudalos a mellorar, a ter obxectivos maiores. A cousa non é impoñernos o noso modelo por riba, é precisamente o que fan. Ese tipo de declaracións, ese tipo de compromisos, porque ao final son compromisos ou liñas de actuación, non tes por que facelas, porque eu non lembro, igual sí, pero eu non lembro a Take-Two ou a EA dicindo algo similar. Eles fan o que fan e non dan excesivas explicacións de cales son os seus objetivos de cara a longo prazo. Pero Microsoft sí. Entón, esas palabras son moi grandes, moi pesadas, e co paso do tempo vanse recordar. É que aquí hai un arco de personaxe, de villano. Quero dicir, é que Microsoft se está comportando como un auténtico villano. Quero dicir, con ese personaxe que nun momento dado se intenta vender como o bo. É dicir, Microsoft leva anos que parte da súa estrategia de marketing comercial é achegarse como unha compañía guai, como unha compañía boa, como incluso los buenos, frente a Sony, esos que son como máis oscuros e tal, non? E máis non sei que, os xogos. E, sen embargo, Microsoft tiña esta aposta de como abrir máis as portas, non? De, sí, que guai somos, toma, pa aquí. Ou esa, polo menos, é unha das impresións. Pero, ao final, está resultando en todo o contrario. En todas aquelas cousas que se dixo, non? Pois agora, la contraria, non? Un buquiño dese pau. E claro, que queres, non? O sea, acabas convertíndote
pois nun villano dentro da industria do videoxogo. Tamén se estes días blanqueando a Nintendo, que, bueno, ben se podría falar diso en algún momento, estes memes que se están subindo, non? Comparando as tres compañías, e Nintendo aí poñendo a xente polas nubes, e digo, bueno, estades un pouco equivocados con algúns das cousas que fixo Nintendo tendo posta parte dentro da industria, o serio que é con ese tema da empresa. Pero non sei, como dicilo, non creo que haxa empresas deste tamaño que realmente poidan ser en xeral adalices de nada, non? Bueno, Que? a ver, hemeroteca tamén un pouquiño. Nintendo todo o que queirades. Sinto por estar sempre como... Non o sinto, pero vou non repetir as veces que faga falta. Di a verdade. Eh, Ya, é verdad. Un pouquiño de hemeroteca tamén, é que parece que o digo en todas as putas rutas, tío, pero cando Nintendo Wii U foi un fracaso, Nintendo despediu a 0 personas. Miyamoto, si, home, Miyamoto. Iwata. Shibata, Satoru Iwata, é verdade, Shibata era outro, se baixou o salario. A ver, que sí, que logo non deixan que fagan cousas co súa IP. A ver, ok. Pero o César o que do César tamén, que a Bobby Kotick con cantos millóns de dólares o botaron de Activision. É que mierda, Cantos esa salarios verdad, se pagan esa con mierda iso con é tantos que anos. é No, porque incomprensible, con eses cartos mantés tango aberto 13 anos, con todos eses millóns, pagando os salarios dos empregados. Entón, non me joder. Tampouco. Nintendo todo o que queirades, pero nestas cousas eu aínda non vin. Ao mellor me equivoco, teño que morder teño que comer as miñas propias palabras, pero eu non vin a Nintendo todavía despedir a ninguén esta oleada. A ver, as Non, cousas como nesta son, onda non. Nesta onda non. Con Wii U Bueno, tampouco. veremos como se sigue movendo a industria neste sentido. E malas noticias. Non son, como diría outro, malos tempos para a lírica. Pois sí, un pouquiño así, a verdade, para os videoxogos tamén. Conste que eu creo, volvendo ao tema directo de Xbox, Microsoft, a verdade é que os veis un pouco contra as cordas. Eu non sei se isto antes habla de algo máis gordo ou se antes habla de algo da tomar en serio, pero eu creo que esta xeración todo o mundo tiña certa... Creo que había certa fe en que Microsoft recuperase un pouco o camiño daquele, non, de Xbox 360 ou así, ou polo menos equipararse un pouquiño a Sony no mercado en Play 5, pero ao final quedou lonxe de conseguir ese objetivo, eu creo, non. E logo que non acaba de dar a tecla dos xogos masivos absolutos de éxito de PlayStation, non, que sí que os ten, que si sacas exclusivos potentísimos, Xbox sigo hai algún exclusivo, pero non acabaron estos todos que tiñan que sair vos. Foron xogos normais ou xogos que tampouco tal. Pensemos en Halo, non? Cando estaba aquí para sair, tío, que iba a ser non saliu ni coa consola, un desastriño, eu creo, nese sentido, este catálogo de Xbox Series XS. Non que sexa malísimo, digo, ningún desastre nese sentido, digo, que eu creo que está por debaixo do nivel que eu agardaba ou que esperaba, sobre todo ahora, de competir de ti a ti con Sony, que siga anos luz, eu creo, personalmente, deses exclusivos dese, bueno, como yo digo sempre a Juan, terceira persoa, un xogador marca PlayStation, non? Falamos de Spider-Man, por exemplo, e tal. É algo que eu creo que lle falta, é verdade, a Microsoft, xogos que rouben a conversación. Que todo o mundo este pendente de saiu Starfield, imos falar de Starfield durante 1 ou 2 semanas. Iso pasou. Sí. Pero cantos Starfield tivo nos últimos 7 ou 8 anos Microsoft? E que Hi-Fi Rush foi un pouco tamén, pero bueno. E que levamos un tempiño de xeración, que as Pero que Perdón, dime. Non, que o pase tamén é unha chuvia de cartos que te cagas, O pase é unha cousa super beneficiosa para Xbox. Por suposto. É que xa só co pase, Pois non pasan deben vendo estar moi consolas, tío. non deben estar moi contentos porque a información última é que están a ter conversas de subir os prezos outra vez. Porque xa subiron en xullo do ano pasado. Están Non lle a pague os verse... 242 millóns a Bobby Kotick, invirte en videoxogos, invirte noutras cousas, que me cago en Dios, que os putos homes en traxe e gravata, tío. Sabes? É que eu comentaba antes de comezar a gravar. O balance trimestral xa creo que foi en marzo, non? Co fin do ano fiscal. Xa meteron os datos de Activision. Entón, claro,
os ingresos xerados por videoxogos subiron creo que era un 66%. Pero dese 66%, 55 puntos corresponden a Activision Blizzard. Entón, a lectura que fan eles é como, guai, subimos, pero a nivel interno, se non tivésemos Activision, non estamos a crecer o que nos gustaría. E logo teñen un estancamento que xa comentou hai un par de anos Phil Spencer dicindo Game Pass pode crecer, pero que non pode crecer, non ten moito marxe de crecemento é polo lado das consolas. Temos que crecer polo lado de mercado móvil, PC, streaming, tal. PC, e teñen aí un problema de que tampouco se venden as consolas. Xbox, as unidades tamén pódense ver no incremento do crecemento de hardware, tamén están por debaixo do que agardan. E están valorando iso, de a ver se subimos os prezos de Game Pass. Que se queres Xa, vender consolas, ofrécelle algo a peña. Game Pass. Quero dicir, Xa. que sí, pero sí, Game Pass, para min o Game Pass pode ser un vende consolas, pero realmente ti comparas unha Xbox con a PlayStation ou incluso con a Nintendo a nivel de innovación e dis, que me ofrece Xbox? É potencia, vale, pero non me ofrece a experiencia, por exemplo, que me ofrece o mando da PlayStation. Ainda que eso xa fea como un crollo, pero sabes, ofrece algo máis que eu coñezo peña que é de Xbox de toda a vida. Hai 2 semanas agarrou un mando de PlayStation 5 por primeira vez na súa vida e dixo, hostia, era isto, joder. E eu xogando co outro toda a miña vida, sabes? Nintendo te saca a casa. Pois, ala, colla nas mans e marcha por aí. E a Xbox que te ofrece? Home, bonita. A mí a consola parece moi bonita, pero aparte diso é que en teoría é potente. Que me ofreces? O sea, é que non pode ser que Que ten non o me Game Pass, ofreces pero nada e como non me ofreces nada, despidas a peña. o Game Pass está moi ben, pero tamén canto máis tempo esteas no Game Pass, máis tempo tiveches para percorrer o Game Pass de algún xeito. Entón, quero dicir, os xogos que che gustan ou polos que ti dis, hostia, que aquí hai 50 xogos que me molan, non? E tamén acabas pasando. A mí pasoume, por exemplo, cos colección de Plus, ou PS Plus, por exemplo, ou PS Essentials, todo isto, ao final, pues, vas rematando, quero dicir, hai menos motivos, polo menos eu a veces, para manter este tipo de servicios de como é que Xbox Game Pass. Eu quiteime, por exemplo, en PC xa non teño o Game Pass ahora mesmo. Eu fui un consumidor tempo, Game Pass, pero E logo, coa liña do que mencionabas ti, Carlos, dos xogos importantes e tal, hai unha cousa que, se non lembro mal, falamos moitas veces aquí no podcast, que Microsoft, Xbox, cartos en publicidade, que é outra guerra que hai que gañar, sí. hai que poñerlle esforzo. E aí sabemos que Nintendo e Sony meten moitísima pasta, especialmente Sony. E Microsoft, hai unha queixa xeralizada que tamén xurdiu estes días con Hellblade. Hellblade, ese é un dos xogos que non sei se podería roubar a conversa, como dicía antes, pero tería que ser candidato. E a única promoción que fan é, pois, poñemos un chío na conta principal que nin sequera ten un enlace a onde podes mercar o xogo ou a suscripción de Game Pass. E a xente ve ese chío como, bueno, sí, é isto onde o xogo. É como esa falta de interese de promoción, e non entendo por qué, é un problema como endémico, da igual que Xbox teña 500 estudios que teña 2. Non o fan. Non meten pasta ao nivel que fan as outras compañías para promocionar os seus videoxogos. Eu creo que é importante tamén. Total, o sea, non sei un pouco máis que decir. Veremos como se vai resolvendo isto e como avanza e que nos trae o futuro, pero o futuro realmente recoñezo que ahora mismo no tema laboral, industria e tal non pinta nada ben, pero oye, aguantemos aí o tipo. Pasamos a outro tema. Está chegando xente, por os que estades no vídeo, xa sabedes que hoxe nos puxen as cans porque estaba esperando por a nosa querida Sara, pero creo que xa está vindo, pois cando tal, pois xa conectamos. A xente do audio, pois nada, todo ben, tamén está chegando, oiredes a voz en algún momento de nosa querida Sara. Segundo tema, se queres, Juan, pois nos ti en contexto co de Sony e o de Helldivers un pouquiño, así un resumo, que Sí. bueno, creo que todo o mundo está ao loro. Si, o de Helldivers, pois, basicamente xa sabedes, non? O shooter multixogador espacial que triunfou tanto cando saiu en febreiro, se non lembro mal. Creo que unha das grandes sorpresas deste ano. E, bueno, todo o mundo estaba contento, que era como un exemplo de bo facer por parte de Sony nun terreo no que todavía están probando cousas como é o PC, de lanzar xogos aí.
todo ese éxito, todos eses aplausos e popularidade foise bastante ao carallo a semana pasada, cando anunciouse que ia ser obligatorio vincular as contas de Steam coas de PlayStation Network. Que é algo que, digamos, non é problemático, pero a xente pois non quere facer esa vinculación, non queren crear contas nun servizo que non van probar na súa vida, se xoga sempre en PC, totalmente comprensible. E comezou unha campaña brutal de review bombing. O review bombing que xa sabemos que se utiliza con fines maléficos para fastidiar as fichas en Steam, en Metacritic e demais, pero esta vez foi para tentar que Sony revertise a súa decisión. Foron uns días moi tensos en Arrowhead, que é a desenvolvedora de Helldivers. Creo que foron como case máis de 300.000 críticas negativas na ficha de Steam. Joder. E ao final, con tantísima presión, Sony reculou. Sony dixo que non, que ao final non ian apoiar esa medida, que comprenderon a mensaxe que lle mandou a xente e desestimou a vinculación de contas entre Steam e PlayStation Network. A xente fixo o propio, desfixo o dano feito e comezou a meterlle centos de miles de críticas positivas ao xogo para volver a colocalo nunha boa posición en Steam. E foi un exemplo de, bueno, como Sony meteu a pata e case a caga por completo se non chega a recular, pero foi o debate da semana pasada totalmente. A verdad que... Di, Ana, perdón. Non, estaba dicindo que cando comezaste a falar disto pensaba que xa case me esquecera do rollo, porque con todo o movida do que acabamos de falar, que xa me dá igual incluso isto, e a semana pasada estaba cabreadísima con este tema tamén. Bueno, perdón, Charlie, dalle. Non, que, bueno, destas cousas polo menos que tens un semifinal feliz, non? No caso este, Sony supo recuar, pero é que a veces volvemos a esa sorpresa de non entender exactamente como chegan a darse certas decisións. Eu que non entendo por que Sony fai isto. Sí. O sea, pareceme eles o que queren é se facemos a vinculación e logo vamos a reunión de accionistas, en vez de 5 millóns de usuarios, resulta que temos 20. E podemos dicir que PlayStation Network está funcionando moi ben, estamos crecendo. Eu entendo que vai por aí a cousa. Sí, pero bueno, quero dicir, sí, pero bueno, non deixa de ser un pouco timo para os... O sea, pareceme un timo... Bueno, e collerán datos de alguna maneira, porque xa sabemos como son os acordos de servizo e tal, e de alguna forma rouban os datos ou collerán algún dato. Eu entendo que vai por aí a cousa. E o mesmo pasa con Ghost of Tsushima. Ghost of Tsushima sae a semana que ven sae en PC. Se queres xogar o modo historia non precisas facer a vinculación con PlayStation Network. Se xogas o modo multixogador, sí. Aí sí que non tiraron para atrás. Aí sí que tens que facelo. No, vale, o sea, está claro que eles o que dicías ti, queres sacar os poños, que queren sacar ese número e tal, non que ese número... Imagino, por darlle unha explicación. No, que ten sentido, non, quero dicir o que dis, non é unha broma, ten sentido. Mais, bueno, non sei, eu creo que independentemente disto, porque isto non sería facerse un pouco trampas ao solitario, vaya, eso desa PSN. É como que hai que protestar moitísimo moi rápido para que isto teña algún tipo de resposta, non, por parte das compañías. En este caso foi a virulencia que se viviu en redes de a incomprensión de... Bueno, é que directamente non xustiza porque creo que cantos países? 100 países do mundo, non? Ou non podían xogar 177, sí. O sea, é unha barbaridade que diste, home, eu que éticamente que non o vendes como empresa, quero decir, é que non o consigues vender. En plan, é simplemente vetar un xogo en cento e pico países do mundo porque queres que sen ningún tipo ademais de ganancia para o xogador, pois queres que se descargue unha aplicación e que entre a través dela, aínda que non teña ningún tipo de ganancia para o xogador. Pois é difícil, claro. Porque isto xa se falou, aquí non se... Quero dicir, a xente xa dixo, non é un tema de comodidade, de que se tes un launcher máis ou unha conta máis ou non sei que, a cousa non era por esa, O sea, que hubo a maior xente que escutou esta noticia media se quedouse eso con iso. Era porque realmente non se podía xogar en moitos países do mundo. Pero é que... De novo, empresas, o que di Ana, non?
pois homes de traxe e gravata pois facendo o seu nos despachos sen ter moito contacto coa realidade social, eu creo, do que vai pasar, porque Sony o que dis, ti pode facelo polo motivo que sexa, pero ti sabes que isto vai ter unha contestación pública digital de algún xeito. Ninguén vai ir a facer unha manifestación na rúa, pero que vas ter, que che van a meter caña e que finalmente vas ter que rectificar e sacar isto, pois non sei. Non sei ao final se lle debe realmente lle compensou moito, que isto, por certo, en 2 meses ou así está olvidado, tampouco vamos aquí a meternos, que isto a verdade é que funciona así, sobre todo cando pois acabou ben, non pasa nada e xa está, pero é o de sempre con estas compañías, están como disparando así algunhas cousas, e ás veces dan no branco, outras veces non, outras veces para esa bala e outras veces pois mata al gen e tal, e punto, como de Microsoft neste caso, que antes esa bala sí que lle colou e mataba a 4 estudios, pois mira. A mí o que me gustou deste caso é se fose unha situación típica, digamos, que é a de, bueno, facemos queixa por Twitter, ninguén nos fai ni puto caso e ao final temos que tragar coa vinculación con PlayStation Network. Pero aquí gustoume que a comunidade de Helldivers, que xa antes disto era como moi recoñecida de que están todos moi unidos, hai como unha sensación de conxunto, de comunidade, non? Moi forte entre eles, organizáronse ben e colleron unha ferramenta que a maior parte das veces é perxudicial, como é o review Bobby, facer diso unha arma e utilizala para facer o ben. E utilizaron a ben. E gustoume porque é un exemplo que quedará un pouco para a posteridade. Pódese revertir o cambio dándolle, agarrándolle polos ovos a Sony e apretando ata que lles doa, porque que lles doa a eles non aparecer recomendados na portada de Steam, descender nas recomendacións de Steam. Entón, se podes ganarles por aí, pois veña, aperta todo o que poides. Me gustoume o que fixo a comunidade. Pois pode, sí, completamente. Podemos cesar, ¿no? Porque... Sí, estamos aí, Aquí estamos xente en a presentar silencio. agora. E vai ir agora a rapaz. Está Chejou, a nosa compañeira marinense, que, bueno, o sea, si ninguén a sabe se realmente de Mari, nunca vimos o DNI, todo se xa dito, co cal pode haber algunha sospeita de que non é esa, pero bueno, nos creemos que sí. Ela confiamos na súa palabra como boa persoa que é. Sara Orozco, compañeira. Boas a todos, perdón pola tardanza. Nada, asumo que estades a falar do de Helldivers e Bien. por contexto tamén asumo que xa falachedes do tema de Microsoft, non? Tamén. Pero chegas a tempo para opinar o que queiras, Un mes Exacto, un por favor, que nos... pouco triste, un pouco con malas noticias para o sector, non? Pero ao final é un pouco como di Juan, ao final demóstrase que a xente, que os consumidores temos un poder real sobre as decisións a toma de decisións destas empresas. Por qué? Porque ao final o que buscan sempre, non é por repetir, pero é a pasta, o diñeiro. E ao mellor isto pode axudar a que a xente o entenda mellor, saiba que as súas accións teñen consecuencias e que o tomen máis en conta a hora de facer cousas, porque as empresas, como vimos en moitísimas ocasións, sempre están a tantear de facemos este cambio e a ver como reacciona a xente, e se non lles gusta tiramos para atrás, ata ver cal é o límite, que se vayan acostumando a prácticas un pouco máis deshonestas, e así ata que chegamos a unhas prácticas que acabamos normalizando que o mellor non están precisamente ben. Non sei, un pouco iso, un pouco de chamamento de rapaces, podedes facer cousas, de verdade. Tamén dicir que non sei cando vai, porque non estou na industria en termos de traballo, non sei cando vai rematar todo isto de constante avaricia por querer menos traballadores facendo o mesmo traballo en menos tempo e con máis calidade, non sei. Non teño moi claro a que se debe, supoño que simplemente por capitalismo facendo cousas de capitalismo moi forte, pero non lembro quen foi, un desenvolvedor fixo un fío en Twitter falando de que intentando apelar un pouco as emocións humanas dos empresarios e así, non? O director de Arcane. Efectivamente, certo. E dicindo que ao final detrás de todo isto hai persoas que teñen un traballo por diñeiro, que teñen unha familia, que ao final é un medio moi artístico, un medio moi creativo, moi libre de facer as cousas que non poden poñer
a súa imposición de estes tempos, estas calidades, estas formas de facer as cousas de directivos nun medio como este, que ao final é pervertido e ao final estropeado tamén. Non sei, supoño que é unha burbulla que ao final estallará porque a xente ten un límite de traballo que pode facer e ten un límite de estrés que pode soportar. Pero a ver se remata pronto, porque de verdade non sei canto levamos de seguido de noticias deste estilo, é unha cousa que, bueno, supoño que xa o comentaches, pero bueno, un pouco esas son as miñas impresións de un tema. Supoño que non dixen nada novo, pero bueno. Deseches. Vayamos. Dixeches, amiga. Fixadevos como foi a semana Sí. de tola, que a xente esqueceu que Nintendo anunciou a Switch 2. A Street 2, que é verdad. Joder. Iso a falar. Non se enterou, Pero- Ana. Primeira Hostia, noticia. Nintendo falou directamente de Switch 2 de que se ia a ver se alguén como Ana Existe. estivo fora por culpa Mestres do destas marketing. noticias. Switch 2 se foi anunciado oficialmente no sentido estrito de que desde Nintendo pois se falou de que este ano ian presentar a sustituta de Switch. Bueno, sí, iso escoita, pero iso xa o dixeran hai un tempo. Bueno, non. Sabíase ou Foi como unha pensábase que declaración tal. máis oficial. Pero isto Vale, claramente... vale, entón sí. Eso sí, a Pensei que xa oficial... presentaran de... Toma, así Vale, como se ve. no. Que susto. Oficialidade conste neste caso tamén ten un punto que é ese de que falamos de un ano fiscal. Iso quere decir que o mellor esta Nintendo Switch xa é en marzo do ano que ven, ou febreiro, ou xaneiro, ou tal. Nadal sempre é unha Unha data que consola ten de Nadal. moito sentido, evidentemente, que ven sendo nin siquiera Nadal, normalmente os lanzamentos destes tal pois acontecen entre outubro e novembro, historia clásica, o a Play 5 saliu en novembro, se a memoria non me falla, eu creo, o 19 de novembro incluso, vou me tirar un triplaco, 21 de novembro, algo así era. Sí. Elevamos con ela xa, por certo, antes falamos de que esta xeración empeza a mediar xa, de tal, porque sé que foron 3-4 anos. Levamos... Este ano vamos facer 5 anos de xeración. 5 anos de xeración xa. Porque foi en 2019 cando saíron. 2019 foi cando sae, sí. No, 2000... No, 19 de novembro, dixeramos. Eso, 2020 saíron. Imos facer... Este ano vamos facer 4 anos. Efectivamente, pandemia. 2020, Os anos da pandemia a min custaba moito contar ben. Sabes se para arriba ou para baixo, me da igual. Confúndome sempre cando hai pandemia polo medio. Total, que a xeración avanza tal, Switch 2, efectivamente, pois forma parte desta xeración de consolas, está considerada, ainda que eu creo que sí que empeza a ver como unha variación drástica nas datas de lanzamento entre as consolas, quero dicir, igual que Xbox e PlayStation tentan coincidir, pois Nintendo xa vai un pouco máis por libre, co cal eu creo que sempre esta guerra de consolas cada vez, no caso de Nintendo faixe menos evidente, e se sigue incluindo na mesma xeración porque o número de consolas foi invariable, sí que, en fin, creo que non é unha consola Switch, foi, como se diría, de Next Generation, sabes como explico? É simplemente ya Next Generation, pero non no apartado gráfico, senón na historia e na capacidade de Nintendo para seguir innovando. Pero que tenga a súa liga propia de hardware de sobremesa, vaya. O sea, non sei, a mí Xbox e PlayStation cada vez pareceme máis PCs nun sentido abstracto, pero Nintendo ten a súa faneira de seguir facendo videoconsolas que non se parecen a nada que hai por aí. Pero Ana está aí que non, que lle pasa... Eu estou petando no cerebro, teño tantas cousas que dicir que vou quedar calada, porque claro, Nada. me mencionas Nintendo Rompe e acordos de xa... confidencialidade. Non, para nada, pero joder, o sea, quero dicir, iso tamén depende do que ti entendas por ser nova xeración, se o que entendas por ser nova xeración. No, o que entende a maioría da potencia xente que o- fala de Next Gen, quero decir, que significa ser o de sempre, maior apartado gráfico, maior tal, e Nintendo non tirou por aí, quero decir, a súa carreira armamentística, entre aspas, non foi esa nunca. Nunca se asustou os Que non parámetros. conectaches as cámaras hoxe, porque te estou poñendo unhas caras. Non, sí, as cámaras sí te vexo, Non é? sí, se estás poñendo, non te preocupes. Merda. Estamos aí. Pero que é verdade, que Nintendo non tentou especificamente competir por aí dende hai moitos anos. Quero decir, non foi esa a guerra de Nintendo. A guerra de Iso non consolas... quere dicir que non sexa next gen. Que sí, A guerra de pero... consolas é outra cousa, pero vale, Pero vale. que sí, pero che que digo entre aspas, quero dicir Next Gen, o que entende Vale. unha gran maioría aplastante da xente que ainda di que os gráficos son a cousa máis importante dunha consola, vale? E esta opinión
ten unha porcentaxe incriblemente e curiosamente non entre nós, pero sí entre moita xente como que a máis popular dos videoxogos. Con iso queda todo dito, Non hai tanto, sacaron Temos unha un enquisa de Discord que... opina. Sí, pero é que o Discord opina daqui, eu sei que o Discord opina deste nicho no que nos movemos nós, máis cultureta, máis guai, pois non é o máis obxectivo, porque a maioría da xente, pero volvemos ao tema, Somos a maioría silenciosa. a maioría silenciosa sí, cantos xogamos aquí o FIFA, entendes? Cantos temos o último FIFA comprado? É que ese é o problema, tío, é que o Call of Que Duty. unha persoa que Vale. xos ten na súa consola, que ten na casa unha PlayStation co FIFA e co GTA é tan gamer como a miña nai que xoga o Pero Candy é que- Crush no móvil. Pois sí, Opinión claro, impopular, pero hai que efectivamente. dicilo. Pois tan Pois claro gamer que como a sí. miña nai que xoga o puto Candy Crush. Pois Pois claro eu que tengo sí, a por opinión iso da miña nai sobre a potencia da consola. Me da igual. Pois te digo que a maioría da xente realmente sí ve a Next Gen como un tema xeracional de gráficos. Pero, fora diso, que sí, que Nintendo claro que ten unha consola Next Gen que en algún momento chegará. En algún momento chegará. Estábamos no de sempre un día... Como? Perdón, Juan, que non... Di, Juan. Esta semana vi un dato que era tolísimo, que era, creo que era, Nintendo gañou máis cartos entre 2017, cando saiu a Switch, e hoxe, que entre 2017, bueno, 2016, e o resto de anos anteriores, dende que comezou a facer videoxogos, dende ano 81 e 2 ou o que fose. Bueno, pero tamén son cifras, como sempre decimos, un pouco trampulleiras na industria, porque a cantidad de público que hai hoxe, a cantidad de máquinas e todo isto, e a cantidad incluso de cartos que ten a xente, e a cantidad de consolas que pudedes colocar ao longo do mundo. Claro. Os niveis económicos e todo isto. Entón, hombre, un pouco trampulleiro. Porque eu, por exemplo, eu xa xogaba xogos hai 20 anos, vale? Pero mercaba infinitamente menos. Rollo, quero dicir, eu teño tantos xogos, igual nun ano en Steam, merquei tantos xogos como tiven para Play 2 e Play 1 na miña vida. Non sei se me explico. Entón, claro, un pouco trampulleira a cifra, pero que está, é un dato brutal, evidentemente, é un dato que coloca a Nintendo e a Switch como que estamos vivindo outra época de videoxogos. Eu eso sí que interpreto perfectamente, que é a de que estamos noutro momento da industria do videoxogo, onde isto xa é un mercado que é unha barbaridade. Xa levábamos tempo falando de cifras e sempre daremos as cifras e jiji, movemos máis cartos que el cine e como era o cine e a música xuntos, non sei que tal, pero que vale, pero que realmente que isto é absolutamente masivo. E datos como este que Nintendo, pois en 7 anos, ou pete así a bolsa, ¿no? O seu bolseiro, o sea, a billeteira, como petou antes na historia, que pensamos que Nintendo xa lle foi moi ben en X momentos, quero dicir, excesivamente ben, desde a Super Nintendo para adiante sempre tivo un público, pois a Game Boy, por Dios mío, a Game Boy, quero dicir que Nintendo ten unha das consolas máis vendidas de historia e forma parte de Nintendo, como é a Game Boy, o sea, non é, pero aquí saca cartos a rabiar. Ahora alguén dirá, ahora habría que poñerse, sacar a tangente e decir, es que no bajan de precio los videojuegos en la eShop. Joder, es que así, es que el Zelda vale 70 aún. Y yo, ya, efectivamente. Chámalle parvos a Nintendo nese sentido, verdad? Pero, oye, que ninguén se fixo rico malgastando cartos, ¿no? Ou tirándos, ou incluso gastándos, simplemente. Entón, Nintendo hai nese sentido maestres de facer cartos, claro que sí. E non me meto con Nintendo, Ana? Non me poñas, non dixen nada malo de Nintendo, dixen que maestros de facer guita. O todo o mundo, que somos hermanitos de la caridad agora. Ok, que Traballo pasa? por Esto chapas, como se isto fuera Fallout. A ver. ¿Qué es esto? ¿Pirateas? Por Te tapóns de meto una botella. hostia, niño. Bueno, Pateame esta. pirateame esta. En fin, non sei de que estamos. Incluso tan Nintendo 2. beligerante, hoxe. De Nintendo Switch. Vos credes, definitivamente, xa temos falado disto programa, pero credes que será unha continuación agradable ou soft? Quero dicir, vai ser unha continuación Switch 2 directamente, claramente, en plan de valen os cartuchos, vale todo, a tomar por culo, e non hai ningunha revolución de consola, ou Nintendo vai sacar algo que é o que foi Switch no seu momento, é dicir, rompe co tema. As Esta últimas sale mala. as filtracións Vale, que hai, vale. as filtracións que hai falan de que algúns desenvolvedores en algunhas ferias, creo que non sei foi no GDC,
pero bueno, en eventos recentes puideron tocar a consola. Que é tocar a consola? Pois sei que lles puxeron unha caixa con buracos e puideron meter as mans e podían tocar a consola nova. Pero bueno, máis a lo desa curiosidade falase de que vai ser moi continuista. Que era un pouco, creo que a idea que xeral que temos todos, que non vai ser excesivamente rompedora, cos Joy-Con que non van ser por raíles, senón van ser magnéticos. Os cartuchos de Nintendo Switch 2 non van valer para a primeira Nintendo Switch, os da primeira Pero Nintendo si Switch para viceversa. Nintendo, pero si viceversa, si vai haber esa retrocompatibilidade. Ujú. O rescalado de DLSS, unha pantalla máis grande. Había algunha novidade máis, pero xa digo, non era nada moi tolo, non era un concepto novo como soe facer Nintendo de pois agora o mando pode voar, non. Ujú. Debe É ser que eu moi creo que parecido ao que xogan... tivemos de agora. Eu creo que o que diste a maioría pensábamos un pouco así. Por desgraza, vou dicir aquí, porque quero dicir, porque molaría máis, non? Unha revolución e un bombazo dese estido, polo menos no meu imaginario. E molaría así un bombazo destes innovativos de Nintendo. Pero eu creo que tocaba, porque a xente eu creo que tamén o pide, que lle gustou tanto Switch, que vimos tan útil Switch, que realmente a consola funciona, que sigue vendendo unha burrada, que xa pasou máis de 100 millóns de unidades, 108 outro día, 112, non sei que din hai unha burrada. E a xente mellor sí que pedía máis Switch, non? Non digo que non descarto que no futuro veña algo totalmente diferente, Nintendo puro, pero eu creo que neste caso a xente o que quería era pasar de Game Boy a Game Boy Advance, non? Pero mantendo dos cartuchos. Eu creo que aquí quería unha evolución soft, unha evolución de máis potencia gráfica, que poida xogar mellor conexión a internet, 4K ou pantalla retina ou algunha cousa destas, cos Joy-Cons ben, pero que se manteña o sistema híbrido, etc. Eu creo que iso é o que pedía moita xente, inspirándose probablemente, e aí sí que me parece que sí que é unha concesión ao mercado de consolas e ao mercado de PC, de empezar a traballar moitas consolas tipo hardware, de só darlles un puntiño máis de potencia, un puntiño máis de todo, e seguimos tal. Entón sí que pode ser, non? Retomando de antes así un pouco de brincadeira, igual sí que este a consola máis next gen que saca Nintendo nese sentido, de propoñer simplemente unha renovación de hardware que tirar para adiante. Cousa que xa digo, eu creo que o que a maioría da xente quere neste momento e me parece super correcto, porque creo que todos, bueno, non sei todos, pero creo que a maioría da xente foi tendo unha colección bastante interesante en Nintendo Switch de xogos como para non poder aproveitala dentro dun ano, que en teoría así será, non? A consola sale este ano fiscal. Bueno, que a presentarían, dixeron... O sea, bueno, pero Nintendo cando presente que a ten, dale, se di que xa se pode tocar por aí e tal, pois evidentemente antes do marzo do ano que ven, pois debería aparecer. Bueno, non sei, Sara, ti que dis? Eras do continuista ou revolucionis? Nada, do team continuista a tope, tanto por lo que me apetecía a min, a ver, sempre esta curiosidade, non, de que van facer novo, que loucura, que non se me vai ocorrer xe máis van facer. Pero sí que eu tamén son da xente que quere máis Switch, e tamén daba a impresión de que ían seguir por ese camino. Filtracións aparte, al final é unha consola que estaba funcionando de maravilla e en principio non habría ningún motivo para cambiar ese rumbo de golpe. Aparte diso de que precisa ao mellor un pouquiño máis de potencia para poder rascar máis durante un tempo. Pero vamos, nada que... E os Joy-Cons son importantes. Sí. Pero iso, ningunha sorpresa en principio. A sorpresa ao mellor verá despois, pero en principio... Con Nintendo Labo 2, por exemplo. O Mario Kart 3, pero en Dalori un Mario Kart vale, veña unha broma, vai. Cal sería o primeiro xogo de Nintendo Switch? Cal credes que pode ser? Credes un Mario Odyssey 2 ou algo así? Leva tempo de desaparece un pouco este Mario 3D. Non 3D, eu sei que houve cousas, pero non máis que renovacións, digo. Non houve un xogo Odyssey novo como tal, ou unha nova aposta pura de totalmente 100% original. Entón, cal credes que sería... Eu non sei se un Mario, eu creo que tocaría Mario, pero igual en Mario Kart 9, tamén vos lo digo, que podía ser un pepinazo así de saída, tendo en conta que é o xogo máis vendido de Nintendo Switch. Nintendo Exacto. Switch.
Entón igual Iso iba iso tocando. é deciros esa. Sí, Vana, perdón. Non, quise dicir eu tamén que tendo en conta que é o xogo máis vendido, a xente tamén está pedindo moito un Mario Kart que sexa un poquinho máis innovador e que traia algo novo á Ujú. mesa, porque o anterior, pois, foi máis do mesmo, pero en Switch. Eu creo que Entón, sí. só dos franquías poden ser candidatas a ser xogo de lanzamento para unha consola de Nintendo, e son Zelda e Mario. Sí. Zelda xa tivemos, entón Mm. o Mario que ten máis lógica. Non sei se será o Kart, se será un Mario original, pero apostaría Os por dous. Mario. Os dous incluso, Dous, porque un pack aí en casa. para levar todo Sí, para casa. estes no, oye, a veces a sorpresa chega en software, no, en broma. Ou Fortnite, con Ray Tracing tamén nos vale, con Unreal Dios. Engine 5. E xa está, tamén vale, que hai moita xente que se irá marcando isto para xogar a Fortnite e non pasa nada, vale? Como se xogas o Candy Crush. Ou o... A que xoguei eu que me viciei como un puto becerro? Pero creo que foi na Play, si foi na Play. O da fruta. O da fruta o que vas facendo Fruit un Ninja, non? puzzle. No, Fruit Ninja non, Ah, ese dos móviles que rompes as frutas, non. sí, sí, Joder, vale. este é un rollo que é como un Tetris, van baixando as frutas e ter que, cando encaixas dúas iguais, evolucionan nunha fruta máis grande. E así tes que ir facendo parellas Pois un ata... Candy Crush da vida, Pois sí, joder, claro literal, que sí, como... evidentemente, parecido a un Candy Crush, pero que estaba que moitos youtubers e tal xogaron e fíxose super viral, petou, non era un xogo xaponés, creo, que veña dali, e petou uno pero a un límite bestial, e é certo que era super vicioso o xogo, xa vos lo digo, vaya, que estiven aí dándolle duro. E últimamente recoñezo que non estiven dándolle a case nada, por desgracia. Sabes a que, mira, vai falar agora Juan de algo, pero que estiven con Hades, eu. Un dos últimos xogos que lle din así máis ou menos duro foi o Hades o Hades, vaya, na Play, que guai, que bo xogo, que ben feito, como mola, e que gana de ver o segundo rematado, que eu non vou entrar no Early Access, xa dixen a mí que me está sacando os xogos xa un, porque me acordo de xogar o Hades Early Access, este sí que xoguei Early Access no seu día, e ahora cando volvín a él, dixen, joder, case outro xogo, no? E que non foron cambiando cousas, igual que se xogabas o Death Cells no seu momento co que foi acabou resultando, pois eu creo que me vou esperar a versión 1.0. Pero bueno, Juan, ti está xa, creo, dándolle a este Early Access, que foi sorpresivo, ademais, non me foi por sorpresa, o cal estas cousas sempre molan, tamén na industria, facer un poquinho de hype repentino, e nada, que foi? Pois sí, estou xogando, non sei se levo xa 8 horas ou así. Eu, a ver, teño que dicir que non vou facer moita non vou facer comparativa con o primeiro Hades porque non o xoguei. Para min é a primeira vez que piso a franquía de Supergiant, sí, Supergiant, e claro, eu chego coa expectativa de que Hades rivalizou para ser, había xente que o poñía como GOTY de 2020, entón a segunda parte eh, está un pouco a esa altura, e polo que xoguei ata agora entendo esas comparativas, non sei se será GOTY, non o sei, non quero aventurar nada, pero Ajá. mi madriña isto ten moita calidade, por todos os lados, a nivel visual, a nivel narrativo, a nivel mecánico, cumpre super ben, eh, visualmente xa é o que podedes ver, como, para min é como un cómic en movimento, é brutal. Paréceme moi loable, xa non só como se ve, porque, por exemplo, cada vez que aparece un deus, Afrodita, Hermes, Zeus, o que sexa, os deseños son incribles. O sexa, aí o departamento artístico de Supergiant deben ser eles mesmos deuses porque é brutal os deseños, son brutais os deseños. Pero gustoume que as imaxes, ti cando estás xogando, hai moitas cousas en pantalla, está como moi recargada a imaxe, no bo sentido, e aínda así cando estás a xogar, cando estás no medio de feitizos, explosións, movementos, inimigos, todo á vez, se te concentras, podes perfectamente moverte, esquivar, xogar a pracer. Non sei se hai aí un traballo por detrás para que non sexa incómodo, pero é brutal. Bueno, un roguelike como o primeiro, super entretido, con moitísimas posibilidades para escoller como queres xogar desta vez. No primeiro, non sei se eras Hades directamente, pero bueno, desta vez eres
a princesa inmortal do inframundo, que agora non me lembro o nome porque son bastante complicados, pero bueno, que podes ir indo por diferentes escenarios, tes unha especie de bosque, tes o océano, tes o inframundo directamente, e o que tes que facer é acabar con Cronos, que é o inimigo final. E polo medio vas atopándote con moitísimas figuras mitolóxicas gregas, un apartado narrativo que eu estou sorprendido co tempo que levo xa xogando, do nutrido que é. É dicir, ti vas xogando e sempre hai un personaxe que aparece, sempre hai un secundario que non agardaba, sempre hai un evento aleatorio que novo por descubrir, que dá unha sensación de que o guión de Hades 2 é tan grande que sorprende directamente, porque eu entendo que hai un punto que xa cando, bueno, morres unha vez, perdes a partida, é un roguelike, e chega un punto que os personaxes que están, digamos, na base, no lobby, non teñen máis conversa, non teñen máis diálogo, sempre teñen máis diálogo. Sempre teñen máis diálogo. Aínda non atopei un momento no que os personaxes xa non me digan nada ou repitan as mesmas liñas. Sempre teñen algo que dicir, sempre interesante, hai unha loita de poder, hai moitísimos intereses cruzados, a parte narrativa está super ben, e como dicía a mecánica, eu estou enganchado. As partidas non sei canto me duran, pero media hora larga, tal vez, dependendo do ben que me vaya. E creo que cada vez é distinta, porque ti cando saes o escenario podes levar diferentes armas que ti podes construir, diferentes ferramentas secundarias para recoller elementos que hai dentro do mapa e poder logo construir cousas novas no lobby que te poden axudar, como detectar novos recursos, saber o que vas a topar cando avances no escenario. Son axudas que ti vas creando, que é dinámico e o que supón é que cada partida, aínda que perdas, non está perdida, porque sempre podes sacar algo bo desa partida. E non sei, está en Early Access. Hai xogos que matarían por estar neste estado no Early Access, a verdade. Hombre, claro, Pásalle claro. un pouco como a No Rest for the Weak, que é brutal o estado que está tamén ese xogo. E con Hades 2 eu xogo e digo, non sei que lle falta, non sei que máis lle queren meter, a verdade. Pero encantado. Polo de agora, Nah, encantado. é a dinámica pura de Hades en sí. Tamén no seu día, cando se iba de Early Access, realmente era un xogo. O sea, eu xoguei, no? Naquele momento como un auténtico xogo sental. O que pase que logo chegan cousas. De repente ves que puiron cousas, un movimento pequeno, as armas, o dano, a complexión, a idea de as builds que te podes facer, non? Como vas avanzando según os power-ups. Son xogos que un mínimo equilibrio se nota, perdón, un mínimo cambio, non? Neses parámetros pode notarse moitísimo. No caso de Supergiant, que creo que aprenderon moitísimo, creo que están preparados para facer unha auténtica obra maestra, no? dentro do xénero, mesmo dentro da historia, porque non do videoxogo. E o que distí a nivel gráfico é preciosísimo. Eu vexo os vídeos e, bueno, supoño que mellorarán mínimamente o primeiro, pero da igual, porque o primeiro xa se ve increíble. Eu, por exemplo, estes días cando xogo, digo, joder, este xogo que bo arte ten, que bo deseño gráfico, que bonito, non? Non creo que necesite nada máis, realmente, despois está aí todo, non? É pura combinación entre xogabilidade e estética, por suposto. Os personaxes xa se alabaron no seu día, non tanto a nivel de deseño como a nivel de mostra, non? A mí me parecen moi ben tratados, son orixinais, non? Ademais, algunha mostra de algúns, o propio deseño do protagonista gusta moito. Pero nada, estímase que este ano salga a versión 1.0? Pois digoche, Creo que sí, que en teoría esperemos les que Hades confían 2 en... continúe o desenvolvemento como mínimo ata finais de 2024. Bueno, sí, pois entón a teoría de que tamén podría acabar. Xa veremos tamén. Sara, non sei se queres que comentara que estás xogando ou así. Sí, pero teño que buscar o nome porque Hostia. teño aquí. Pero Entón tan bo non é. Non, escolta. Vale, seguro que vos soa. É que pillei un pack de como un mozo de que me podería dar, non sei se era 15 días de proba gratis para o Xbox Game Pass e dixen,
vin o xogo e lembrei que estaba expectante por el, aínda que xa non me lembrase, Another Crab's Treasure, non sei se vos soa. E Sí. dixen: "Creixo!" E nada, aquí Ala, estamos, probei, o non teu, debo unhas que pasou? o teu micro está facendo unhas cousas un pouco raras ás veces. Ui, Ah, canto eu de escoito Sigue. ben, Chiquillos non os procesa ben. E sigues. perdón, vale, teñino en conta. Sí, exacto. Gracias. Perdón. Pois, vale, como base, é un xogo que é un Souls-likes, basicamente. De feito, os desenvolvedores comentaron en Twitter que era unha mezcla entre Dark Souls, Sekiro e Donkey Kong 64, vale, porque ten plataformas aparte. Eu estaba moi expectante porque aparte era adorable. O boneco inicial, o persoaxe protagonista é a cousa máis mona do mundo, vale, ten un pouco de estética cel shading e precioso. E a historia principal, a base, a sinopsis base é que ti estás nunha praia tranquilísimo, coa túa concha, e ven un recaudador de impostos a dicirche: "Mira, a raíña que goberna este sitio, din que tes que pagar uns impostos e non acepto o teu diñeiro porque agora somos unha sociedade civilizada e só aceptamos microplásticos". E bueno, a cousa é que non tes microplásticos, tes moedas de ouro, tes pedras preciosas, pero non tes microplásticos. Así que se che quitan a casa por completo e tes que buscar a túa forma de recuperar. E pasan cousas e tes outra trama na que tes que recuperar a túa casiña, vale. O tema co gameplay nótase moitísimo en que está inspirado. É moi fluído, tes unha mecánica bastante interesante co tema das cunchas, porque o que fas é, ti non tes a túa casiña principal, porque es un cangrexo ermitaño, non? Pero podes coller toda a basura que atopas polo fondo mariño e usalo como cuncha. E a túa cuncha é un escudo. E a maiores de ser un escudo, cada cuncha, cada tipo de cuncha ten unha habilidade especial. Por exemplo, hai unha ao principio de todo que é unha lata de refresco gaseoso. E o seu ataque especial é que bota unhas burbullas que persiguen o enemigo e fanlle un pouquiño de dano, non? Cousiñas así. A maiores diso para tes os parries, que aínda non os manexo moi ben, vale, levo 10 horas aínda así, eu os parries como non xoguei o Sekiro case, pois é un pouco así. Pero a maiores diso tes unhas habilidades das cunchas e a maxia que se chama umami, poderíamos chamalo maxia, que son habilidades especiais que tes con usos limitados. Em, a maiores de todo isto, vale, tes unhas cousiñas que se te podes pegar a cuncha, sabes, como uns pequeños parásitos típicos de que tes as cunchiñas, que che aportan, pois, maior resistencia, maior ataque, maior carga máxica, maior potencia máxica, e tes uns acompañantes que non aparecen en pantalla, pero que tamén che aportan distintas habilidades a maiores. E cando vences un boss a maiores, tamén asimilas unha habilidade característica do boss. O sea, son un montón de cousas que dan bastante vidillo ao combate e fan que se faga moi ameno. O bo de que sexa un Souls-like é que non colle o malo ou o que eu considero un pouco malo, campo fangoso, cuidado, dos Souls-like, é que non te fai facer todo o percorrido. Podes facer todo o percorrido dende que morres nunha pelea de boss, por exemplo, pero non é necesario. Déixate escoller, queres aparecer aquí? Queres aparecer xusto antes do combate? E eu agradezo moitísimo porque non son unha persoa que ten paciencia, pero tampouco gústalle perder o tempo. Se quero farmear, farmeo, se quero pelexar contra o boss, pelexo. Despois tamén teñen unhas mecánicas de accesibilidade que ti podes configurar como a ti queiras. Vas a opcións e podes escoller canto se os inimigos fan menos dano, se ti fas máis dano, a capacidade de defensa das túas cunchas e un montón de opcións para que non haxa modo fácil, o sea, modo sinxelo, modo medio, modo difícil, etcétera, e podas ti personalizar un pouquiño toda a experiencia. Gústame que gústame moitísimo, eu vou normal, non é por falar, pero é unha cousa que aprecio moito porque ao final sempre, se non estropea a experiencia, facilitarlle as cousas a xente está moi ben. O malo é que ten, pois, moitos, bastantes, al menos, bugs.
Eu topeime con bastantes. Non son bugs superimportantes, pero son bugs de que te quedas enganchado nun sitio onde parece que podes escalar e demais, e son bastante recurrentes. Non estropeanche a partida nin a experiencia, pero ás veces é como: "Merda". Despois está a trama, que está contada dende un punto de vista moi humorístico, con moitísima sátira cara aos empresarios, a contaminación nos mares, situacións un pouco dedicadas de xente con poucos recursos, marxinados, etcétera. En xeral, non sei, está moi ben, é moi divertido, é moi divertido de historia, de ler, de xogar. Pásase moi rápido, as peleas son moi agradables, os escenarios son preciosos, todos os persoaxes son super cookies. E eu, a verdade, se vos gusta un pouco o tema Souls-like, se non vos dan asco as plataformas, porque tampouco hai moitísimas, pero está bastante ben, eu recomendaría bastante. Non diría que é unha cousa hiper complicada por se buscades un reto incrible, pero eu creo que teñen a dificultade xusta. Está moi guai, recomendado, a verdade. Pois anotado nas nosas notas de voz ou Podes dicir notas o nome outra de vez? WhatsApp. Another Scraps Treasure, que, bueno, pronunciación. Ah, Bueno, perdón. pois, por certo, puxo aí, nos mandou antes, pois, mandounos aquí Juan unha cousiña que era un post de Xbox, non? Sobre o Senua Saga Hellblade 2. E todas as respostas son, ei, son marketing. Oh my god, marketing, finally, let's go. A xente está ao loro do que se coce. E nada, por poñerlle esa nota de humor. Ana, non sei se ti queres sacar algunha cousiña final ou xa nos vamos todos cear e deixamos Non, pero me o fai Senua. graza, me fixo moita ilusión ver todo isto co marketing que se está facendo do xogo, do pouco marketing que se está a facer, porque, por exemplo, cando saiu Hi-Fi Rush, un comentario que escoitaba moito era: "É que o marketing non é necesario. Mira, este xogo anunciárono aí nun evento e de repente non sei cantas descargas no momento tal". E eu teño escoitado tamén, traballando a carón de desenvolvedores, que un pouco minimizan o teu traballo, a importancia do teu traballo, non? Entón, está ben que digan, joder, é que se non hai marketing, pois o xogo ás veces é como se non existira. E me fará ilusión que a narrativa estea a cambiar un pouquiño. Hi-Fi Rush Total. é precisamente o exemplo contrario. Onde se anunciou Hi-Fi Rush? Nun mega evento de Xbox. É Esa, como, esa, tío, non puxeron non quería un entrar. tweet, non puxeron un Claro, chío. non quería entrar en detalle, pero realmente é que iso é marketing. Pero Claro. eu escoitaba na oficina a xente dicindo: "É que ves, é que non sei por que investimos tantos cartos en marketing, se total, Hi-Fi Rush", e como, pero que é marketing? O que acaban de facer é... Pero bueno, non quería entrar no rollo, perdón. Hoxe estou super cabreada, tío. Hai que meter pasta O en Twitter, maletíns para a prensa, todo iso hai que facelo, senón é complicado. Sobre todo para maletíns para a prensa, tío. E Moito. levalos a sitios para que proben os teus xogos. Eu que sei, pois Exacto. volaron a persona de Pontevedra a Xapón because X. Podería estar moi ben. Verdad? A próxima. Para Pois cando nada, traballa en Xapón, querido. exacto. Pois nada, xenteña, quedamos aquí a vosso servizo, como xa sabedes, en YouTube ou en iVoox, Spotify, etc. E nada, graciñas a Ana, graciñas a Sara, graciñas a Juan. E vémonos, pois esperemos que nesta vez pois en 3 semaniñas ou así a finais si ten que ser seguro que vai ser a finais de maio, porque eu logo teño unha viaxe en xuño, entón pois tampouco podo atrasar nin unha cousa en exceso nin a outra. Así que veña, bicos apertas e vémonos en pouquiño. Abur. Take a logo! Adeus.